A alcalde e concelleira de promoción da cidade sentáronse para analizar a viaxe que veñen de realizar por México. O alcalde cualificou de éxito absoluto a primeira misión comercial que o concello realiza de xeito internacional. Quizá o que poderíamos resumir como tema, eu creo que importante, é o feito de que o modelo urbano de Pontevedra abre portas. Isto foi a constatación dese feito que nós percibíamos. Lores dixo que son moitos os contactos que se abriron con esta viaxe, contactos que terán continuidade nos vindeiros meses. Bueno, a partir de agora, todos estes contactos que se fixeron, tanto institucionais como empresariais, van a ter continuidade. Hai empresas que nun mes xa teñen que volver, outras máis tempo, uns se confirmarán e terán máis repercusión económica e outros terán menos, pero en todo caso é un camiño que abrimos e que ademais ten que servir de exemplo para o futuro. Foi unha viaxe completa e con moitos eventos e tal e como dixo Anabel Gulías, agora tocalle ás empresas seguir completando esta axenda. Do que máis satisfeitos estamos foi do resultado das empresas. Facendo primeiras valoración con eles e con elas, pois estaban contentos polo trato, polas súas axendas e polos resultados que agardan obter. A partir de agora, nós o que fixemos é abrir a porta co nome de Pontevedra. Parece que era unha moi boa tarxeta de presentación en México vir de Pontevedra. Fixemos todo o posíbel para que consolidasen as súas relacións comerciais e agora tocalle a ele. Foi unha experiencia cun ritmo intenso, pero que conseguiu unha vez máis posicionar Pontevedra no mapa coa súa marca de cidade.